Hola, eu son Lúa. E eu son Raquel. Hoxe presentámosvos o book trailer do Misterio dos Fillos de Lúa. Escrito por Fina Casal del Rei. Fina naceu o 11 de agosto de 1951 en Xeve, Pontevedra. Actualmente forma parte da Real Academia Galega e é profesora, periodista e escritora. O libro trata dun rapaz chamado David e a súa moza Branca, que ademais de ser mozos teñen un seguido de medias, un misterio que só eles resolverán sen axuda de ninguén. David e Branca teñen unha gata en común, chámase Lúa, e por terceira vez está preñada. As dúas anteriores veces, a Lúa desaparecéranlle os gatiños. Eles están dispostos a facer calquera cousa para descubrir o culpable da desaparición dos gatos. Tras diferentes probas, a verdade deixos abraiados. A nós gustounos moito este libro, ten un contido moi interesante. Se queredes saber como remata, animámosvos a leelo.